ao final acabas volvendo... Sí, sí. A ver, eu creo que cando ten o seu lado bo e o seu lado malo, cando dedicas unha cousa ao negocio, claro, porque vive moito sobre a naval, a hostelería, as tiendas, Sí, é todo un pouco, pero ao final, perdes a esencia. a miña maneira de ver, pérdelo, sí que perdes, pero tamén é verdad que a situación... Sí, claro, a ver, que un negocio vive deso. Sí, está claro. Vamos tarde. Sí, hola, non digas tarde, que chegan puntual. É como o tema do... A ver, personalmente, como o tema do cigarros. Os cigarros, joder, é que me xo que aí unha media de non sei que, o sea, cada vez se permite máis o gas. Xa, bueno. A ver, é algo tradicional, non llevaba de ir poñendo cousas, a miña opinión, pero bueno. Todo é lo que sea, non? Pero hai cousas que son... Enlaza, manteñen un entroido prácticamente casi como hai 20 anos. Pero sí, Laza é un pueblo que ten moitos veciños, Xa, claro, pero é o que estamos falando agora, se dedicas ao tema para facer negocio. Todo caro. É complicado. Eu, por exemplo, que tras do cigarrón... A ver, Se nota aí. Eu pensei que había algo aberto, porque... É que está apagado. Abajo temos que... É que está apagado. Fai frío, sí. Quen... Sí que fai frío. Fai frío. O Óscar non vengo. Sí, está aí abaixo. Estamos todos, non? Si están esos dos, está.
Buenos días. Señora, alquila, que lle metemos o saneamiento. Estamos todos. Estamos, sí. Bueno, pues vamos a proceder ao pleno ordinario do mes de febreiro. Un pleno que nun principio, bueno, pues só tiñamos 2 puntos na orden do día, o que era a acta anterior e o control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno, pero bueno, surdiron 2 temas por urxencia, que xa vos explicamos agora a continuación, e bueno, pues vai ser un pleno que vai ter pues uns puntos, 2 puntos de máis, non? Por así decirlo. E ademais, empezamos co primeiro dos puntos, que é a aprobación da acta da sesión ordinaria do 4 de decembro de 2024. Non sei se hai alguna observación que formular. Non, por a miña parte. Estamos aprobado, de acordo. Como vos decía, antes de pasar ao control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno, hai 2 mocións por urgencia que presenta o Grupo Popular, nos que hai que aprobar primeiro a urgencia, o secretario. Entonces procedemos ca primeira delas. A primeira delas é a incorporación, unha moción urxente sobre a incorporación do Concello de Monterrei ao servizo da Deputación Provincial de Recollida da fracción papel cartón. Paso a ler a moción e despois explico-vos. O Grupo Popular de Monterrei, ao abeiro da actual legislación sobre réxime local, quere presentar ao Pleno para o seu debate a seguinte moción urxente. Exposición de motivos. O Concello de Monterrei solicitou a Deputación Provincial a incorporación do servizo da recollida de fracción papel cartón ao programa de cooperación do Servicio Intermunicipal Delegado de Recollida de Residuos de competencia local que presta a Deputación Provincial de Ourense. Dado que os concellos de Oimbra, Vilar de Bos, Castelo do Val e Cualedro xa o teñen posto en marcha. A dita solicitude responde ese organismo indicando que precisa a adopción dun acordo plenario nese sentido. A proposta de adopción de acordo que se pide ao Pleno é co obxecto de prestar con eficiencia o dito servicio e facelo coa menor demora posible. O Grupo Popular do Concello de Monterrei proponlle ao Pleno a aprobación desta moción coa adopción do seguinte acordo: delegar na Deputación Provincial a prestación do servizo de recollida da fracción papel cartón. Comunicarlle este acordo plenario á Deputación Provincial de Ourense. Bueno, Primeira urgencia, estamos de acordo en reconocer a urgencia, despois xa debates. Primeiro, urgencia. Están de acordo ca urgencia? Votos a favor? 7. 7. Votos en contra? Abstencións? 4. Vale. Bueno, pues ahora vamos a proceder, explícovos un pouco o motivo desta moción urxente. O tema da basura, da recollida de lixo da mancomunidade, hubo moitos cambios, eu creo que xa sodes coñecedores, non? Bueno, foise do servicio da recollida, xa se fora Verín, agora foronse Vilar de Bos, Castrelo e Oimbra. Lóxicamente, o delegar na Deputación, pois tamén iba incluído o da recollida da fracción de papel cartón. Con lo cual quedábamos na mancomunidade quedamos para a recollida da basura, quedamos 3 concellos, Valedro, Laza e Monterrei. E con relación á fracción de papel cartón, nosos 3 concellos vamos a seguir mantendo a recollida da bolsa negra na mancomunidade, vamos a intentar que o precio da tasa pois siga sendo a mesma, non? Siga sendo a mesma, por lo menos neste ano 25. Vamos a facer todos os esfuerzos, coa axuda da Deputación e coa axuda da Xunta, para seguir mantendo o mesmo precio. Non ocorre o mesmo, por moito que se diga por aí, dos que se foron á Deputación, que os veciños van a pagar de tasa 80 euros, cando nós estamos pagando por a recollida de basura 52 euros. Temos un servicio malo, pero bueno, estamos vendo varias opcións para mellorar ese servicio. Estamos falando incluso de prestarlo nos directamente, desde a mancomunidade, prestarnos
a recollida de basura. Pero quedábanos o papel cartón, e no papel cartón o Aledro xa o tiña delegado na Deputación e quedábamos Laza e Monterrei. Entonces, bueno, pois é un pouco un sinsentido ter aí, deixar aí ese resto, cando a Diputación xa recolle o contenedor amarelo, xa recolle o vidrio, pois deixar a fracción do papel cartón a parte que seguiramos Laza e Monterrei prestando esa recollida, non? Entonces, desde a mancomunidade dos tres concellos vamos a limitarnos á recollida do contenedor verde, única e exclusivamente nos tres concellos. E un pouco a urgencia deso porque nos urge que a Diputación cuanto antes empeza a recoller o papel cartón, que unha falta lle fai, que vendes que están os contenedores moi cheos, sí, están moi cheos. Entón, bueno, pois ese é o motivo da moción. De acordo? De acordo. Te bloque. Eu agora acabo de ter unha dúda bastante grande. Unha, o motivo da urxencia acabamos de explicar despois de votar a urxencia ou non urxencia. Nos acaba de explicar cual é o motivo de que veña como moción urxente ao pleno. Sí, bueno, o señor secretario, eu iba tal, bueno, pois sí, disculpai, bueno, pois disculpai. Sabemos canto nos vai custar? Sabemos canto nos custaba e canto nos vai custar? Vamos a ver, a fracción de papel cartón non costa nada, porque o gestor autofinancias el, entendes? Entonces, o darlle a Diputación non nos vai a costar nada, non nos supón nada. Coste cero ao Concello. Coste cero ao Concello. E cal é o inconveniente? Cal é o inconveniente? Me refiero, porque non se fixo hasta ahora ou porque non... Hasta ahora non se fixo porque dentro do paquete de fraccións que recollían a mancomunidade, bueno, pois seguíase mantendo o do contenedor verde e o da fracción papel cartón. Porque sí que é certo que o papel cartón nun momento, o concesionario, daballe ingresos e sacaba diñeiro desa recollida do papel cartón. Que pasa? Que últimamente, pois, a verdade é que o precio da tonelada de papel cartón baixou moitísimo, entonces, bueno, pois, pro gestor, pro concesionario noso, pois non é rentable, non era rentable seguir mantendo o papel cartón. Que pasa? Que na Diputación, dado o volumen que ten, que recolle en 60 concellos, bueno, pois xa se están falando de outros números en cuanto a recollida do papel de fracción do papel cartón, e claro, lógicamente, a entidade gestora que recolle eso, pois sí que lle interesa. Genera unhos flujos que lle interesan. Entonces, o que estamos facendo é para que se aproveite o que nos recolle o lixo, que era que non tiña que recoller hasta ahora. Claro. Como? Como para que se aproveite? Claro, hasta ahora, vamos a ver, a concesión tiña que recollelo todo. No, hasta ahora a concesión recollía bolsa ou contenedor verde e papel cartón. Porque era a súa concesión. Nos 5 concellos, porque Cualedro xa os tiña delegado na Diputación. Era a súa función, é dicir, dentro do contrato deles tiña a recollida. Tiña contratado, tiña que recoller as dúas cousas. Hasta ahora recollía porque lle salía rentable. Sí. E agora que non lle sale rentable... No, vamos a ver, sigue no contrato, vamos a ver, a concesionaria seguía tendo a recollida do papel cartón, vale? Pero ahora quitámoslo a concesionaria e dámosle a Diputación. Quitámoslo a concesionaria... Vamos a ver, hasta aí entendo, pero precisamente porque a concesionaria agora xa non lle sale rentable. Non lle era rentable e non nos recollía ben, non nos estaba recollendo ben. Pero non estaba recollendo ben. Claro, eu agora mesmo sin que... Vamos a ver, a concesionaria non estaba recollendo papel cartón porque non lle interesaba, por así decirlo. Entonces, nós agora tomamos a decisión de quitarlo a concesionaria dentro do lote que ten contratado a concesionaria, además ten un contrato en precario que estamos revisando continuamente. Quitámoslo a concesionaria e damosle a Diputación, para estar todos na Diputación. Todos os concellos da comarca van, excepto Verín, que Verín recolle directamente o papel cartón, pero Verín genera moito papel cartón. Entonces pasamos a Diputación, é simplemente eso, ¿no? Quedábamos aí nunha isla, Laza e Monterrei, vendo o servicio que tiña a concesionaria, pois, oye, decidimos pasarlo a Diputación. Enténdese que o
Entendo que o contrato ahora ca concesionaria habrá que renovar, non? Claro. Entendo, non? Renovalo ou non. Ou non, va. Pero me estamos para... O ter que quitarlle incluso a recollida do papel cartón, o contrato xa non é válido. Claro. Non, de entrada ele va a seguir cobrando o mismo, pero sin ter que facer o traballo do cartón. Bueno, se que van cobrar o mismo, non? No. Pero, como yo vai recortar? Hasta que non haxa un novo contrato, non yo pode recortar. Pero non, pero o contrato que temos ahora ca concesionaria xa está máis que caducado, xa está en precario totalmente. Entonces, ahora a concesionario que está facendo é pasándonos unhas facturas por os servicios que efectivamente presta. Obviamente, se non recolle o papel cartón, non nos vai a cobrar o do papel cartón. Pero, en principio, por o papel cartón xa non lle podería cobrar. Cobrábanos. Era un servicio que estaba incluído dentro da súa recollida. Claro. É dicir, o Concello vai aforrar, de momento vai aforrar cartos. Claro, vamos a forrar que o servicio do papel cartón, da recollida do papel cartón, non lle temos que pagar a concesionaria. Vale. Vemos a ver, dentro da factura da concesionaria iba incluído a recollida do papel cartón. E llevamos descontar o que nos custaba antes recoller eso. Claro. Vale, nós, cando se xa votación, nos absteremos, pero querendo saber po pleno siguiente cal é a cantidad que nos vamos a aforrar por darlle a Deputación. Supoño que iso é relativamente fácil saber. Pero a forrar no contrato que temos ca concesionaria. Claro. Lóxicamente. Claro. Supoño que iso será relativamente fácil saber. Sí. Votos a favor da esta? Voto abstencións? Bien, e a segunda moción que presentamos, que desto mellor tamén xa tedes coñecemento, bueno, pois hai unha moción urxente, volvemos a estar co tema da digitalización do ciclo da auga, non? Vámonos presentar todos os concellos da comarca, incluído a Mezquita, a Budiña e Ríos, pois a unha terceira convocatoria, non sei se é a terceira ou a cuarta, eu creo que é a terceira, me parece, pois que a esta convocatoria, para iso necesitamos volver a constituir a agrupación. Non sei se recordades que xa tiñamos unha agrupación que xa nos habíamos presentado no seu momento, a primeira das convocatorias, e agora, bueno, pois é necesario volver a constituir esa agrupación de concellos para a mellora da eficiencia do ciclo urbano da auga, parte da digitalización do ciclo da auga. E, bueno, aquí como todo, non? Fai un mes que saliu a convocatoria e ao final, por nos últimos días, O viernes, cando nos chamaron. O viernes chamaron-nos de Verín con toda a urgencia que é necesario pois que tomemos estos acuerdos e que nos unamos a eles, porque claro, o primeiro requisito que hai que ter como mínimo 20.000 habitantes. Entonces Verín non ten 14.000, entonces, bueno, entonces somos necesarios todos, e é onde se ve que é necesario ir xuntos para estes grandes proxectos, non? Para estes grandes proxectos non cabe duda de que hai que ir xuntos. Entonces, nada, pues desde o viernes xa traballando a toda prisa para generar os acuerdos correspondientes, toda a documentación administrativa, que son moitos os anexos que hai que presentar, hai que ir ao notario outra vez a constituir a agrupación e demais. Entonces, bueno, hoxe remata o plazo precisamente, con lo cual temos que tomar hoxe o acuerdo para que desde Verín, que é a promotora, a entidade promotora, a que encabeza a candidatura, bueno, pois poida presentar todos estes... Temos que apurar un pouco, temos que apurar un pouquiño porque temos que levarlo ao Concello de Verín. Entonces, bueno, sí, é do tema da digitalización do ciclo da auga. Verín vai no focalizar no tema da digitalización das captacións. Nós eso xa o temos feito, nós temos xa digitalizadas, cando me refiero a digitalización é controles de entrada e salida de depósitos, nós en todos os depósitos que son municipales, pois temos xa ese traballo feito. Entonces a nosa línea vai a ir por o tema de saneamiento, de mellora das redes de saneamiento, que tamén boa falta nos fai, sobre todo nos dous colectores grandes que temos, que é o colector este que vende Guimarei, Infesta, Alvarellos e Villaza, vai dar ao polígono, e o outro colector, o que vende Vences, Estevesiños, Mixós e sobre todo na Pousa, cando enlaza co colector de Verín, que tamén
pois aí temos outro problema grave, non? E, bueno, vai ser eso a nosa petición. E aquí cada un participa con un porcentaje en función da población que ten, e lóxicamente en función dese porcentaje, bueno, pois os ingresos serán uns, os outros. Hai unhas tablas, hai un cuadro financiero donde dice pois os importes que lle van a corresponder, se non o conceden, que xa digo, xa fomos 3 veces e non hubo suerte, non? Pero bueno, esperemos que agora que haxa suerte. Entonces, nada. Perdona aí. Reconocemos a urgencia primeiro. Estamos todos de acordo? Sí. Vale. E despois, pois, pasamos a... non? Sí, bueno, ahora xa, máis ou menos xa explicache, Sí. Primeira vez que... É un pouco eso, non? A exposición de motivos que a resolución da Secretaría de Estado de Medio Ambiente polo que se aproba a terceira convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva de proxectos de mellora de eficiencia do ciclo da auga, o PERTE digitalización do ciclo da auga, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, a resolución foi publicada polo MITECO, que é o Ministerio de Transición Ecolóxica. Os concellos de Verín, Agudiña, Mezquita, Castrelo, Cualedro, Lazo, Imbra, Ríos, Vilar de Bos e Monterrey desexan constituir unha agrupación de organizacións sen personalidade xurídica para levar a cabo o proxecto Futuro Verde do Alto Támega, co fin de concorrer á terceira convocatoria de subvencións 2024 en concurrencia competitiva de proxectos de mellora da eficiencia do ciclo urbano da auga. A finalidade é mellorar os servicios de abastecemento e tratamento de augas residuais. A proposta de adopción do acordo é a seguinte: dados os prazos para a solicitude desta subvención, o Grupo Popular do Concello de Monterrey propón ao Pleno a aprobación desta moción coa adopción do seguinte acordo: aprobar o convenio para a agrupación dos concellos de Verín, Agudiña, Mezquita, Castrelo, Cualedro, Lazo, Imbra, Ríos, Vilar de Bos e Monterrey para a constitución formal dunha sen personalidade dunha agrupación sen personalidade xurídica para levar a cabo o proxecto Futuro Verde do Alto Támega nos termos nos que se atopa redactado, o fin de concorrer á terceira convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva de proxectos de mellora da eficiencia do ciclo urbano da auga. Esa é a moción. Despois está o acordo da agrupación das entidades, que se queredes os traslado do acordo, e bueno, prácticamente é isto que vos podo decir. Sinto que veña todo así a prisa correndo, pero como vos digo, avisáronos o venres que urgía. Eu creo que nos avisaron cando se decataron de que non chegaban os 20.000, entonces viñeron o noso rescate. De acordo? De acordo. Unanimidade, entonces, non? De acordo. Perdonai-me un momentinho, porque este acordo temos que sacalo xa. Eu que sacalo teño que levar o vinho. Chegaban hoxe de Manzaneda. Tuveron unha nevada que Sí. Chegaban agora ao mediodía. Ah, pues bueno, Tuveron moita suerte. pero domingo non había, non? Sí, sí que había, Tamén, que sí. estaba así medio tarde. Estamos. Sí. Pois nada, pois se non hai máis mocións de urxencia, pasamos entón a robos e preguntas. Alberto. Si, é unha pregunta solo. Que escoitei onte na prensa, bueno, na prensa, na radio, que falaches do tema da senda peonil. Xa se pode ver o proxecto ou ainda non estaba? Vamos a ver, Bueno, vai estar exposto. aprobou no Consello da Xunta para sacarlo a licitación. O sea, Vale. ten que estar o proxecto, sí, ten que estar colgado. Unha vez que o saquen a licitación, está aí na plataforma de contrato da Xunta de Galicia. Entendo que está aí. O Concello, non sei, non nos mandaron proxecto, non? Non nos mandaron nada. Vale, porque sei que hai un que me comentaron que mandaron un escrito por o tema de unha canalización que hai que pasa polo medio dunha casa que se van a facer agora
non sei se van ter en conta ou non, porque Sí. facer a obra sin ter en conta eso, pois... Neste caso van meter os servicios básicos, Claro. o abastecimiento, saneamiento e todo, sí. Eso sí que ben incluído. Por eso era por Na obra que informarme foi- nese sentido. Foi unha lucha que tuvemos aí ca Xunta, pero bueno, ao final, pois, oye, ao final entraron por vale. Vale. Bueno, eu creo que é unha boa noticia, non? Que además é unha inversión bastante elevada, bastante importante, non? Vale, pois por a miña parte nada máis. Vale, por parte de veciños, Sí, o pleno pasado pediñe unha copia dun expediente e non ma deu, era para recordarlo. O convenio que se firmou Catalaya, que ao final non sei se se modificou algo, non se modificou algo, non modificaron algo, entonces quería unha copia dese convenio. Deste do ciclo da auga, tamén cando poda darnos unha copia. E o punto limpio, non sei se sabes a canto nos vai custar, canto non. pois, está, sí, xa non... Comentámoslo en secretaría, sí, sin problema, que lle pasen copia. Eu pensei que o do copia do expediente había pedido da eficiencia energética das... sí, eu pensei que se habían trasladado. Pero, Javier, tamén eso non costa nada. Pegar unha chamada e dicir, oye, mira, que non ainda non me pasaron o expediente, xa está, non había problema ningún. Do resto, pois tamén lle pasamos. Do convenio da Atalaya non hubo ningún cambio con relación ao acordado e do que se falou. Co punto limpio, de Cualedro Trasmiras a Monterrey, estamos na fase de toda a tramitación administrativa para dar de alta o punto limpio, para que o punto limpio poida estar operativo, non? Entonces están desde Cualedro, os servicios administrativos de Cualedro, coa axuda da Deputación, bueno, pois están elaborando toda esa documentación administrativa que además tamén é farragosa, pois para presentala ante a Xunta e que a Xunta nos dé autorización para que nos dé de alta, por así decirlo, o punto limpio, non? Estamos nesa fase. Vale. Non hai máis preguntas. Bueno, pois moitas gracias e levantamos a sesión e habrá que vir o día 8 ao preentroido en Alvarillo, xa empezamos co... Bueno, sí, da moitísimo, é verdade, sí. É verdade. Quedan? Queda moito frío. Bueno. Pero non chova. Eso. Entón non chova. No, verdad. No, para algún non. Bueno, se non hai autobuses. Sí, dá moito. Sí, tirámonos aí un pouco. Un pouco de máis. Pero xa son as Sí. xa non ha sido